Boas, perdone, guapa. ¿Sabe dónde está C? Sí, está preparando un desempaquete. ¡Hala! Aquí estamos desempaquetando. Desempaquétame. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Y aquí vienen cosas un poquito sorprendentes. Vamos a tocar un poquito de acordeón. Hola, soy María Jesús. Pajaritos a bailar. Los pajaritos no tenían ganas de bailaros. Cuando acabas de nacer, tu colita remover, plum, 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 plum. Con Gorillaz a empezar. Disco de Gorillaz, bastante raruno de ver. ¿Por qué? Pues porque solo está editado en Canadá. ¿Y qué hacemos nos? Pues traelo, porque claro, porque que Gorillaz nos mola e se move moito. E aquí temos, mira, Jackson 5, Michael Jackson e 4 irmán máis, que este é o seu terceiro disco, que é o máis funky de todo que fixeron. A veces tiraban a sol, tiraban tal, pero este disco é funky. Delicia para Sergi, que nos encargou o disco novo de Boards of Canada. Disco doble de electrónica paisaxística, fumadita e tal. E deslizante, polo visto. Banda sonora de Ghost in the Shell. Peliculón de anime tremendo. Por certo, que eu acabei vendo a versión que fixeron en Estados Unidos en imaxe, bueno, real, retocadísima, pero con actrices e actores e todo eso, e non estaba mal. Calcaron o anime e es quedou bastante ben. Música original de Kenji Kawai. É que o meu xaponés é moi de andar por casa. Un señor que se disparou como Dal, en compañía de outros contemporáneos, coetáneos, amigos e demais familia como Miles Davis e tal. El chamase John Coltrane e sacou un disco con Kenny Burrell antes de que dera por Modal, e aquí o temos. O disco chamase John Coltrane e Kenny Burrell. Así, en vinilo virse, edición audiófilo. Por fin, unha diva maravillosa que levo buscando tempo, Lavi Schifre. Lavi Schifre é un señor que por si chegaba, si fora pouco con ser negro, ainda por riba era mariquita. E ainda por riba non tiña ningún problema e tiraba para diante. E ten unhas cancionacas preciosas que sampleou mogoitísima xente e que moita xente reinterpretou tamén en concertos en directo. Sonic Youth, que son unos chicos que estaban en la universidad y dijeron, somos universitarios pero somos punk, y sacaron punk universitario. Tupacalypse, disco de Tupac que deixou o grupo de WhatsApp. Bueno, en realidad ele non deixou o grupo de WhatsApp, o sacaron do grupo de WhatsApp, o sacaron a tiros. Logo cos paquetitos chiquemos máis. Os Beach Boys, Surfing Safari, por suposto surfing, pero safari in the USA, porque eran eles, oles. Discazo de Ultravox remezclado por Steven Wilson, que ademais de remezclar os clásicos do progresivo, se mete tamén con algúns grupos de pop electrónico. Vamos a facer sitio aquí para que non caia nada. E isto... A volta á cantina dos soños, e son Red Hot Chili Peppers. Mira, e outro, dos Beach Boys, o Pet Sounds, o disco máis clasicazo deles. E aquí empezamos co que decía eu de Surprise, Surprise. Andades todas falando desta banda, que se las odio, que se me encantan. Angine de poitrine, mais oui. Fan música, ni siquiera é modal, é semitonal. Agora falamos un pouco máis deles cando fagamos paquetitos, porque son de traca. A ver, que non quero forzar as fundas, entonces discos o que xa levamos varias copias e unha máis. Kanye West, 808 and Heartbeats. Los Gotiquillos de Cure, co seu Wish, disco doble, ahora en edición de 180 gramos, fantástica. Esta non sei quen é, pode ser quen calquera. Used to be a Chacha.
Used to be the Chacha, se non me trabuco, isto vai ser Jaco Pastorius. Jaco Pastorius. O baixista máis mítico da historia do jazz, todo o mundo loco con el. NWA, o sea, NWA, Straight Outta Compton. Derechito saliendo del barrio. Y Frank Zappa, por fin, despois de intentarlo moitísimo, que te pires? De intentarlo moitísimo, por fin conseguen outra copia do Funky Nothingness. Disco triple, se non me trabuco. Doble. Non era triple. Bueno, un disco que sacou xusto despois do Chungas Revenge, un discazo que flipas. Que flipas, pero chaval, como flipas, como te flipas. E agora vamos facer paquetitis. Mira, Frank Zappa con NWA. En principio non. As Cure, as Kanye West, Angin de Patrin, pues mira, vai para lá. Red Hot Chili, pois igual aquí. Ultravox. Vale, vedes, xa se empeza a complicar a cousa. Tupicalipse, Sonic Youth. La Bisifre va a salir sola, porque mereces un sitio propio. Ghost in the Shell, pues mira, igual por aquí, las Borso Canada, pues sí, ahí va y ven. Las Jackson 5 y las Gorrillas facendo de escalón aquí entre o pop e o non sei que. Que no, que te dicen que te quedaras aquí. Veña, aí, ala. E xa estaríamos. Empezamos con discos de electropop y electrónica. Ultravox, unha banda maravillosa que ten cancións tan boas como Viena e moitas máis. Este disco chamase Rage in Eden. E este Steven Wilson Stereo Mix, remasterizado, disco doble por Steven Wilson. Soa deliciosamente como todo o que remezcla Steven Wilson. Qué pasada. Qué pasada, qué pasada. Banda sonora de Ghost in the Shell, anime xaponés maravilloso, e a música te mete aí no bucle, usa voces como voces búlgaras mesturadas con sintetizadores, unha flipada. Balls of Canada. Balls of Canada son de Warp, de Slow Warp, cocal, ou non, sí, claro, Warp. Cocal non podes esperar máis que electrónica pura e dura. Igual non moi pura e igual non moi dura. Pero el disco dura, el disco doble dura un rato bo. E se te gustan Aphex Twin, te vai flipar, se te gustan Autechre, te van a flipar. En fin, sabes por onde vai a cousa. De todos sitios esta copia sai de Sergi, que a encargou, pero se queredes, vos pedimos outra para vos. E da electrónica nos vamos a outro sitio que non ten nada que ver, ou sí, porque a vida a veces dá voltas por onde non o esperamos. La Bisifre fai unhas cancionacas que te morres, pero que flipas, e era o típico segredo a voces, o sea, era un músico de músicos, os músicos controlaban a La Bisifre, pero non chegaba ao gran público. E agora, grazas a edicións como esta de Los Bongos, que o editan en Europa, entonces sale máis asequible. Se non había que pedir as copias a Estados Unidos, salía un pastizal e era difícil que acceder a un público, digamos, máis mayoritario. Él, obviamente, a estas alturas xa deixou o grupo de WhatsApp, pero de verdad un tipo moi interesante. Hai varios documentales sobre él en YouTube e por aí que os podes ver. Vas flipar. O tío vivía como a él lle parecía, facía as cancións que a él lle gustaban, lle iba sacando algún disco e funcionou moi ben. O sea, sacou a vida adiante. Mira, e aquí te avisa de que os ampliaron Eminem, Jay-Z, Wu-Tang Clan e los Beatnuts. Esa. Pero logo tamén había moita xente que en concertos en directo de repente collé e facía unha versión de La Bisifre, o cal denota coñecemento e elegancia. E contemporáneo prácticamente de La Bisifre, uns señores que se chamaban Brian Wilson e o seu... como se chama outro? Bueno, Brian Wilson era o cabecella. Os Beach Boys, os chicos da praia.
A veces estaban na praia, a veces non, pero como vedes, a veces tamén iban ao campo coas ovellas e tal. Pero este rollo así de windsurf, os anos 50 e tal, o tiñan moi metido na personalidade deles. Esta é a edición mono 50 aniversario, porque nos 70 e 80 se cometeu, non sei se o erro, pero estaba de moda o de os discos mono volcalos a estéreo para que soaran mellor supostamente nos equipos de casa, e esta copia reproduce o sonido original en mono. E esta é unha edición limitada audiófila edición audiófila de 180 gramos do Surfing Safari. Little girl, you're Miss America. Chavalita, eres a miña Miss América. Pois mira que bien. Non mo dixeron a min, o decían na canción. Red Hot Chili Peppers from Pradrón. Este non é o seu último álbum, é o penúltimo. Ou é o último? 2022, pois debe ser o penúltimo. Antes de... Pois mira, coincide máis ou menos cando Flea montou con Tom York de Radiohead unha banda que se chamaban Atoms for Peace, que a mí me gustan moito e que recomendo moi a menudo por aquí. Disco doble, Red Hot Chili Peppers, co seu funk rock e con menos funk Sonic Youth. Sonic Youth son un grupo que se supón que é punk, pero é demasiado elegante e demasiado ben tocado para ser punk. O punk, se o tocas moi ben, xa deixa de ser punk. Que yo digan si non os Stranglers, que yo digan a The Clash, en fin. Punk rock americano, que a banda ahora mismo non sei en que punto está, se están desfeitos ou se están en un impasse ou algo así. Porque Kim Gordon sacou un discazo hai pouco que tamén o estou buscando, pero non sei se volven Sonic Youth, se van a seguir sacando discos como Sonic Youth ou non. The Cure, 30 aniversario, e agora remasterizado polo propio Robert Smith, e agora por fin sí en 180 gramos. É un disco doble que, bueno, agora é máis doble que nunca. Gorillaz con un disco que non sai en Europa e coido que en Estados Unidos a distribución que había era desta mesma copia, a copia canadiana nonana, me vou a unha cabaña do Canadá e de paso me pillo un disco de Gorillaz, chamase The Fall, e aquí colaboraba Bobby Womack e colaboraba alguén máis neste disco, pero buscadevos a información, non vou a estar eu aquí contándovos todo. Terceiro disco dos Jackson 5, que como vos comentei xa algunha vez, é a edición exacta, a primeira edición americana, co cal o cartoné é máis grande dun disco normal. Co cal, cando poñes na estantería, é moi fácil atopalo porque... E é Michael cos seus irmáns e o seu pai detrás zuscándolle. Mala persoa, mala persona. Por certo que neste disco, ademais de ser moi funk, teño un cover de... Paul Simon e Argan Funkel, a canción chamase Bridge over Troubled Water, puente sobre aguas turbulentas. Aguas turbulentas había en casa, Michael. Disco fantástico, super funk, moi adecuado. Tupac y yo no, Tupac, yo no, Tupac. Hip hop un poco bastante gangsta. Este señor empezou de bailarín de Vanilla Ice, si non me equivoco, ahora me dirán, no, coido que sí. E logo estuvo nunha banda, se non meto a gamba, que se chamaban Digital Underground, pode ser? E en todo caso, ese, por certo, Tupac, porque se chamaba Tupac Shakur, Tupac como Tupac Amaru. E este Tupacalypse Now, disco doble, que aquí non me indica que se en 180 gramos, pero... vai ser que sí, De Tupac pasamos a Kanye West, pataliebre de las galaxias, que saca discos dobles e triples e cuádruples, e aquí o tes con un disco triple, que eu coido que é un disco doble máis un CD e cosas así, e logo trae follas coas letras das cancións e un Kleenex usado por Kanye West, trae de todo, trae moitísimas cousas. NWA, o grupo no que estaba Eazy-E, o primeiro rapeiro mariquita da historia, pero bueno, o levaba un poquito no armario porque os amigos eran un pouco heavyrolos. E aquí estaba tamén Ice Cube, e parece que Ice Cube e Eazy se levaban malamente, pero este disco é miticazo porque
porque é un discazo e porque deu pé ás carreras en solitario deles. Deixamos o rap, pero vamos a poñer en medio a Frank Zappa. Frank Zappa, o primeiro pataliebre da historia da música, sacaba un disco de música, un álbum de música contemporánea, xusto despois un de jazz semipurista, despois un disco de rock funk, despois tremendo. Este disco, como o seu propio nome non indica, é bastante funky nothingness, un disco doble e aparte unha edición bastante limitada que xa vos digo, o tiveramos na tenda e me levou tempo conseguir outra copia, me levou casi un par de meses conseguir outra copia. De Frank Zappa nos vimos a Jaco Pastorius. Jaco Pastorius, para min, o mellor que fixo na súa vida, ahora me dirán todos os fans que son moitos, sodes Lesión. Ahora me dirán, no! Digo, para min, do mellor que fixo foi traballar con Joni Mitchell. Os discos que fixo con Joni Mitchell, de verdade, está super contido, super controlado, uns baixos limpísimos, impecables. Logo, el en solitario, pois é un pouco show off, sabes, un pouco, mira que ben toco. Que a mí eso a veces, sabes, ese virtuosismo, esa chulería, ese tal como que me repiti, sabes, como te digo, que é algo que me pasa, por exemplo, con estes señores, Engin de Poitrine. Engin de Poitrine, hai xente que me dice, es que é todo teatro. A ver, é que sin ese teatro non conseguirían que unha música tan minoritaria fose escoitada. Entonces entendo perfectamente o concepto. Eles fan unha especie de música matemática, porque máis que escoitala tes que estarla pensando. Empeza unha canción e dices aquí non casa nada con nada e pouco a pouco van subindo semitonos ata que encaixan. Fan música semitonal, traballan moitos semitonos, que é algo moi complicado de escoitar, pero sí que recoñezo que é moi impactante. Os ves tocar e estás escoitando a canción e dices, isto non tes nin pés ni cabeza, ata que de repente empeza a ter algo. É unha música moi cerebral, realmente a mí me custa bastante disfrutala, porque estás todo o tempo pendiente do que están facendo, de como están empastando os tonos dun instrumento co outro. Non son para todos os públicos, non. Pero non só eso, sino que eu considero que eles, o que fan nunca vai ser para todos os públicos. Pero considero que hai que recoñecer que están popularizando unha música impopularizable. E tocan moi ben e son uns musicazos. Entonces, agora mesmo, pois hai moita xente que dice os odios son insoportables, presenciosos e tal, non sei que. Bueno, sí, dime algún músico que se atreva a sacar un disco que non sexa pretencioso. Pero coido que hai que recoñecerlles tamén bastantes méritos. Logo escoitas, te gusta ou non te gusta, te compras o disco ou non te compras o disco. Pero a mí me parece unha proposta moi interesante, pouco convencional, e só por iso xa teñe que ter un espacio en Río Lagares, que é unha tenda pouco convencional. E que é eso de Río Lagares? Río Lagares aquí, donde estamos, donde partillamos sitio con Edith Piaf e con Engin de Poitrine. Porque sí, porque somos así, nos va este rollete. E pechamos con John Coltrane, acompañado por Kenny Burke, un disco moi bonito e que facía unha versión de Tommy Flanagan e Why Was I Born de Kernan Hammerstein. Mira, e Rosen Lullaby de Irving Berlin. É que a época en que se facían todavía covers de clásicos, porque todavía non se meteran no tonal aí para dar pé a cousas como Engin de Poitrine. Discos, como vedes, moi curiosos, moi interesantes, moi bonitos, alguno moi barato, outro razonablemente. Mira, é que te tes que vir por aquí, porque se non ves por aquí non os vas a topar. Ou sí, pero non con esta alegría de vivir, que se vos quere moito e que temos, mira, abaixo, donde pon comentarios, pois nos podes poñer, mira, me gusta ese disco e tal, oi, es que escoitei Engin de Poitrine e me parecen unha maravilla. Pois tal, contádenos esas cousas que a nos ven ben saber cousas, porque é que non sabemos nada. Que sabemos? Nada.